En Lugo xa se nota o ambiente á época. Vinimos al monasterio de Sobrado y de paso pues a comer aquí a Lugo y la verdad es que muy sorprendidos por el ambiente y cómo está todo decorado, está bonito. Art de Lugo is fantastic. A cidade está case preparada para regresar ás súas orixes. Últimas horas frenéticas nos campamentos para ultimar os detalles e que todo brille antes de que mañá pola tarde abran as portas. Ya montamos en su momento todo el perímetro y todo lo que son las instalaciones y ahora nos queda solo el tema decorativo, ¿sabes? La ornamentación. Tenemos ahí la casa del pretor, que ahora falta por decorar y colocar las cosas, y ahora estamos limpiando las figuras. Grazas ao traballo de asociacións como estas que pasen por estes campamentos con estruturas cada ano máis realistas e traballadas, viaxarán o pasado desta cidade bimilenaria. La entrada nueva, que es una copia de un templo romano que vimos en Roma cuando fuimos a desfilar. Después, estas caras que estáis viendo ahora por la cámara, que son todo de emperadores de la antigua Roma, que son imágenes cedidas por la Escuela Ramón Falcón, una maqueta, toda la exposición de armas que tenemos y nuestras ganas. Unhas 17 asociacións listas recibirán cos brazos abertos aos miles de visitantes que se agarda pasen estes días pola cidade. Nosotros desde o Concello, por exemplo, temos máis xente que o ano pasado e que incluso no ano anterior, porque temos máis asociacións que veñen de fora e ao final xuntamos moitísima máis xente que estes últimos anos. Polo tanto, en ese sentido, nós sí que notamos ese aumento. Un maior movimento que tamén se nota nas tendas, onde no último momento a xente busca a vestimenta de época. Un traxe para ela, de romana. Porque para desfrutar o máximo desta festa hai que desembolsar uns cartos na caracterización. En tendas como esta, os prezos oscilan dos 15 aos 80 euros, iso sen contar os complementos. Presten atención porque os que máis veremos pola rúa esta vez... Desde dous ou tres anos anteriores, castrexos. En cambio, este ano volvemos a notar outra vez unha subida dos romanos, outra vez hacia arriba. Está bastante equiparado, non? O que é a venta dos romanos e os castrexos. A estas horas, a ocupación hoteleira na cidade está case o 100% e os establecementos hostaleiros preparados para pasar desta imaxe a estoutra. Ademais, e ante o aluvión de xente que se agarda, Concello e Deputación queren unha festa libre de agresións e evitar situacións como as acontecidas noutros festexos multitudinarios. Por iso, a través da campaña Non e Non, 125 establecementos da cidade con este distintivo atenderán ata madrugada posibles acosos. A idea de que Non e Non formarían parte como unha rede de refuxo, ¿no? No caso de que alguén en algún momento se sentise agredido, sabe que ese establecemento pois está concienciado con este asunto e lle pode facer pois de refuxo de alguna maneira. Concienciar a cidadanía porque consideramos que a educación é básica para que os comportamentos machistas desaparezan e, polo tanto, todas e todos nós temos que participar nelo. Xa o ven, xa está todo a punto para que prenda a chama do Ardelucus máis segura e participativa.